O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, destacou a posta en marcha da nova base aérea de Verín o Imbra, a primeira transfronteiriza entre España e Portugal, que dende hoxe mesmo queda plenamente operativa. Esta infraestructura, enmarcada no proxecto europeo Interlumes, ten como obxectivo mellorar e intensificar a capacidade operativa de resposta na extinción de incendios forestais, consolidando os mecanismos de cooperación entre Galicia e o norte de Portugal. Desde que chegas xa te das conta de que aquí se fixo unha obra moi importante. É certo que eu recordo cando estive aquí en Verín, cando se empezaban as obras, recordaba o alcalde de Verín, un tempo as súas dificultades, pero hoxe, a mitad do mes de agosto, están xa plenamente operativas. O gallá, que non sei se é necesario utilizarlas moitas, pero por desgracia, en algún momento sí que vai ser necesario. En ese momento as temos. Temos esta base, temos estes medios, temos estas persoas que van poder utilizar estes medios perfectamente entrenadas, magníficos profesionais, que van poder actuar ademais, e iso é certo que hai que recordalo tamén, a un lado e outro da fronteira. A estas alturas ninguén entendería que houbera ese tipo de distinción, se o incendio empezou nun sitio ou noutro, se é máis grande nunha parte que noutra. Hai un incendio que afecta a territorios que en moitos sentidos somos o mesmo. A base aérea na que se investiron preto de 5,5 millóns de euros, obra cofinanciada polo programa Interreg POC-TEP, está orientada principalmente aos traballos de extinción. Así, nela poden operar helicópteros e avións de carga en terra. O aeródromo dispón dunha plataforma de estacionamento para 6 aeronaves de carga en terra e o heliporto para 4 helicópteros cunha pista de aterraxe que mide 1.200 metros. Ademais, conta con 4 depósitos de auga e instalacións de carga de combustible. Así mesmo, as instalacións incorporan unha torre de control e un edificio de descanso con 3 zonas diferenciadas para pilotos de avións, para pilotos de helicópteros e para brigadas contra incendios.